Quen son os reis do bloqueo? Joaquín Olajuwon, Karim Abdul-Jabbar, Heraldo, Viqueira, Sabonis. Sabor. O collemos 2 anos despois, recén divorciado. Xa se apuntaba a maneiras na primeira temporada e en esta está divorciado e a principal motivación é volver a estar con Peque. Que lle dixes a Sabonis de Peque? Non é que están divorciados? Bueno, estamos divorciados, pero... O mellor ainda, eu quen sabe. Ainda que Sabonis. Sei que non podemos ir a ningún lado xuntos porque non vai cambiar e porque hai cousas, claro, pero eu quero moito, gústame moito, faime moita gracia. Eu creo que o que me pon nerviosa del en realidade foi o que me enamorou del. Pois eu para min que ele ainda ten esperanzas contigo, Peque, a que si? Pois eu máis claro non lle podo deixar. Bueno, sabes que ele é un pouco... Podríamos decir que está en horas máis baixas aínda que quizá que na primeira, porque intenta seguir sendo un bo pai, aínda que ten ese punto de neno, sigue tendo ese punto de neno, de inocente. Sí, dille que non se preocupe, que se despois queres falar con ela, xa chamamos por teléfono, vale? Xa, pero se quere falar ela comigo non te. É un entregado á causa que sempre padece as ideas de Modesto e basicamente é o que se leva sempre a peor parte. A ver. Epa, que está guapa. Tontorrón.